Ola, eu son Lucía Grela Seoane, de terceiro de ESO. E hoxe vouvos a falar dun libro chamado Memoria do silencio. Este libro vai sobre tres vidas distintas que se acaban xuntando na mesma aldea, Ribadavia. Gunther é un nazi que vai a ir xunto co seu compañeiro Gorg a Ribadavia, investigar un lugar no que pasaban xudeus ata Portugal. Lola é unha muller que ten unha tenda de licores e bolos ao lado da estación de tren. Esa tenda tena coas súas dúas irmáns, Amparo e Xulia. Elas tres son as que se encargan de axudarlle aos xudeus a pasar a fronteira. Frieda é unha muller medio xudea. Ela veu dende Holanda ata Ribadavia para escapar dos nazis. Agora a ela van a axudar as tres irmáns a cruzar a fronteira con Portugal. Elas van ter que esconderse de Gunther e de Gord para que non as descubran e que Frieda poda pasar a fronteira. A autora deste libro é Eva Mejuto, nada en Sanxenxo en 1975. Ela é doutora en xornalismo. Ela traballou en diversas adaptacións e tamén escribiu libros. Algunhas das súas adaptacións son A casa da mosca chusca, Rato de campo e Rato de cidade, Corre, corre, cabaciña ou Maruxa. Algúns dos seus libros son 22 segundos, 10 gatiñas viaxeiras, Neco, ademais de Memoria do silencio. O meu persoaxe favorito é Lola, xa que me gusta o seu carácter de ser tan valente e non xulgar aos demais. Ademais, gústame que ela, se pensa unha cousa e os demais outra distinta, ela mantense ca idea do que ela pensa que é o correcto. Na miña opinión, este libro gustoume bastante, xa que fala dun tema que a min me parece interesante, os nazis, e ademais gustoume o seu final. Un saúdo e chao!